Ola. Cando un se pon a saber contos, pois hai moitas categorías. E unha das categorías que se utiliza moito é os contos dos borrachos, dos taberneiros e dos borrachos. Entón, esta vez vamos a un conto irlandés que di que hai un mozo que chega á taberna e di, mire, póñame 3 cañas. O rapaz pone 3 cañas pensando que viña algún amigo ou alguén con el, e o home está ali hasta que termina as 3 cañas el. Bueno, ven para outro día, póñame 3 cañas. O rapaz dixo, este está... Bom, pero el pagaba e poñellas. E depois dixolle un día, picado pola curiosidade, o taberneiro dixolle, vamos a ver, home, porque todo o mundo pide unha caña, depois outra, e usted pídeme 3 dun golpe. Cal é o motivo? E dixo, porque mire, unha é para min, outra para o meu irmán que vive en Madrid, e outra para o meu irmán que vive en Barcelona. Bueno. O taberneiro di, cada loco con seu tema. E bueno, así pasou hasta que un día cheguei ele e dime, pomo 2 cañas. E dixo o taberneiro, hombre, morriu un irmán. Dixo, non, pero fun eu que deixei de beber.